Bo día, son as 8:10, fai máis ou menos 15 minutos que comecei a camiñar e diríxome cara a Ponte de Ume. De momento a mañá está fresquiña e estou saindo do pueblo de Neda e ora vou por unha parroquia, San Salvador, que bueno, ten casas de bobe, para decirlo así. Non é impresionantes, pero bueno, é unha paisaxe urbanística aceptable. E bueno, pois continuo e xa irei informando. Hoxe é día 17 de agosto e alá imos cara Ponte de Ume. A noite, bueno, dormín bastante ben e non fixo falta poñer o despertador, porque a xente a partir das 5:30 da mañá xa está empezando a troula. E bueno, pois uns despertan outros. Pois vamos pala. Meña, un saúdo.